Boiro celebrou a súa Gala do Deporte, un evento no que se premiaron máis de 100 deportistas e clubs pola súa excelencia en distintas disciplinas. A ceremonia foi unha verdadeira homenaxe ao nivel deportivo da vila. A Simpson 10K volveu a consolidarse como unha das probas máis esperadas do calendario deportivo da comarca, combinando atletismo de alto nivel, participación popular e ambiente festivo nas rúas de Portosín e Portodosón. Durante o evento entregáronse máis de 100 galardóns que recoñeceron o traballo e os éxitos de deportistas e clubs de diferentes modalidades, tanto a nivel autonómico como nacional e internacional. Na categoría individual premiáronse os atletas que lograron podios en campeonatos galegos, ata un sexto posto en campeonatos de España, un 10º en europeos ou un 20º en citas mundiais. Entre os galardoados figuraron deportistas de clubs como o Club de Natación Boiro, Club de Taekwondo Malamía, Costado Taekwondo Boiro, Piragüismo Rías Baixas e Club de Remo Cabo de Cruz. O piragüista Diego Romero, o culturista Sebastián Lago ou os taekwondistas Nolo Romero e Alexis Miguens foron algúns dos deportistas recoñecidos. No apartado de clubes premiáronse as entidades que lograron ascensos, vitorias en competicións ou postos destacados en campeonatos, como a Banqueiro, o Boiro Voleibol, o C de Boiro ou o Club de Patinaxe Boiro. Un momento especial de gala foi a mención honorífica a Víctor Costado, do Costado Taekwondo Boiro, en recoñecemento á súa longa traxectoria no mundo do deporte e o seu labor no fomento desta disciplina na localidade. Cada alumno viene con su historia, cada alumno viene con sus metas, con sus sueños, y tú solo los tienes que acompañar. Y fuera de las medallas, pues nos enseñaron que hay valores que valen mucho más que las medallas. O alcalde de Boiro pechou a gala destacando a importancia deste tipo de recoñecementos. Hoxe vimos entregar máis de 100 recoñecementos, un dato que reafirma o altísimo nivel deportivo que temos en Boiro, nas diversas modalidades deportivas e categorías. Para a institución que represento é un orgullo ver os éxitos que colleitades, pero tamén que tantos rapaces e rapazas practiquen algunha modalidade deportiva no noso concello, porque sabemos dos beneficios que ten o deporte en todos os ámbitos da vida. Con esta gala, o Concello de Boiro segue apoiando e visibilizando o traballo dos seus deportistas, reafirmando o compromiso coa promoción do deporte na vila.